Fálase, do que se fala en praza.gal. Na sentenza do xuízo polo accidente do Alvia en Angrois foron condenados o antigo xefe de seguridade do Adif, Andrés Cortavitarte, e o maquinista do tren, Francisco José Garzón. E con eles tamén foi condenada a verdade oficial. A versión dos feitos trazada en escasas horas despois do descarrilamento. Esa versión oficial que defendía que en Angrois houbo un único culpable, o maquinista, e unha única causa do accidente, o seu descoido por non atender a condución e pasar pola curva da Grandeira moito máis rápido do que debía. Esa condena da verdade oficial foi o relato dos feitos e a interpretación da sentenza que puidestes ler en praza.gal o pasado verán. Pero non estamos sós, afortunadamente. Durante todos estes anos houbo uns poucos medios e uns poucos xornalistas que continuaron afondando nos feitos, que seguiron afondando nas vertentes xudicial, técnica e política do accidente, nas súas repercusións no sistema ferroviario, tamén no acontecido coas vítimas, impedindo esquecer que en Angrois, segundo acredita agora a propia sentenza, morreron 79 persoas e outras 143 resultaron feridas. Eu son David Lombao. En este reinicio do Fálase, o podcast informativo de Praza.gal, imos volver xuntar as voces que seguen contando Angrois. Do que se fala en praza.gal. Hai algo máis dun ano neste Fálase de Praza.gal cometemos unha pequena ousadía. Convidamos dous xornalistas que non son da nosa redacción, pero que seguiron e seguen todo relacionado co xuízo de Angrois con tanta intensidade como o noso compañeiro David Reiner. Eles son Aida Rosell, xornalista da Axencia Europa Press, e Pablo González, xornalista de La Voz de Galicia. Con eles analizamos como se ia desenvolvendo o xuízo do que se vai facer agora un ano do seu inicio, tamén a propia cobertura mediática das vistas, e agora quixemos volvelos convidar para deternos na sentenza e no que queda, que é moito, inda que xa haxa unha primeira sentenza. Por iso saudamos a Aida Rosell, benvida de novo a Praza.gal. Aida. Hola, bo día. Saludamos tamén a Pablo González, moi boas. E saudamos tamén a David Reinero, xornalista de Praza.gal. Boas. Nesa conversa que tivemos neste mesmo programa en 2023 e tamén as vosas informacións destes anos, quedaba claro que coincidíades nunha primeira interpretación, que o que pasou en Angrois non foi só un descoido, que polo tanto había que ir máis alá do descoido do maquinista, que era un suceso moito máis complexo. A sentenza, de alguma maneira, asume ese argumento, non esa tese central. En Angrois houve un descoido, pero houve moito máis que un descoido. Foi produto de moito máis que isto, non? Eu penso que sería, un pouco pretencioso pola nosa parte pensar que a sentenza asume o noso argumento, o dos medios. Eu máis ben penso o contrario, non? Ou algo diferente, David, do que nos falas. Eu creo que de forma sinalizada, e falo por min, creo que falo polos meus compañeiros e incluso por moitas das víctimas. Creo que había o sentir sinalizado de que a sentencia ia exculpar a Cortavitarte, o exdirector de seguridade de Adif. Había, por unha banda, a seguridade, a certeza de que se fixeran moi malas cousas por parte de Adif, do Estado, pero por outra, como que a sentenza non ia poder chegar ata onde chegou, non? Ou ben por cuestións intrínsecas a xustiza, non? Que sempre hai como movese con decisións moi conservadoras nos términos judiciais, ou incluso por presións que chegan dende arriba. E ao final a sentenza chegou lonxe, e creo que hai que aplaudilo polo que supón e por que moita xente ten que tomar nota. Pablo, non sei como veste. A primeira impresión que tiven eu da sentenza foi que en este caso a xustiza non se alonxou demasiado do sentido común, non? Al marxe de discusións que podamos ter legalistas ou dentro do que é o sistema legal español, etcétera, etcétera. Non é que pensara que había riscos de que non se condenara ao alto cargo da Adif, que os había, senón porque calquera outra decisión que non fora esta pareceríame unha decisión moi escandalosa, non? Tal e como foi a instrucción e tal e como foi o xuízo. Eu penso que a sentenza é bastante coherente co que foi o xuízo, sobre todo o xuízo e en parte a instrucción.
para mí, de alguna maneira, esta sentenza o que ven constata moitas cousas que ya dixemos no falase anterior, non? Cando falamos os 4, non? Para mí foi clave a mala defensa do Adif, a pesar de ter aos mellores abogados do Estado de Galicia. Pois penso que se centraron en negar cousas que son evidentes, como o mantra do Adif de que no ferrocarril non existen curvas perigosas, non? O que o perigo non estaba identificado, digamos, na historia de perigos identificados do Adif, non? Unha cousa que os peritos de QBE, Heimer e Camur, pois, eu penso que puxeron na súa xusta medida, non? E logo, que pasou tamén? Pois que hubo un bo traballo da defensa do maquinista, da aseguradora QBE e das acusacións das víctimas. Tamén hubo varios peritaxes que foron moi bons e que, de alguna maneira, a Suiza os integra na sentenza, sino malos demasiadas veces. Pero, bueno, en todo caso, eu penso que a sentencia, como dixo en su momento a defensa do maquinista, do propio maquinista, é unha sentencia salomónica, non? Noutro fase falábamos da posibilidade de que só condenara a Adif. Eu dixo que esa posibilidade tan rompedora era prácticamente imposible, non? Pero eu sigo pensando que o maquinista é unha víctima máis do desastre da curva de Angrois, non? Solo hai que pensar que, bueno, que a Suiza en este sentido foi un pouco a modiña, ¿no? Digamos, con unha mesma pena, ou digamos que a cuestión salomónica é perfecta nese sentido, ¿no? Pero chegou a decir cousas moi fortes, ¿no? Como que a Adif non só non analizou o risco, non só non mitigou o risco en Angrois, sino que o aumentou. Con lo cual, o feito para min de aumentar o risco en unha organización que está destinada íntegramente a velar pola seguridade ferroviaria, para mí é suficiente para condenar ao Adif e absolver ao maquinista. Eu, máis alá do resultado final concreto, co que me quedo da sentenza é con que non se podía pechar todo ao día seguinte, como querían algúns. Había que investigar máis alá do maquinista. Fixémolo uns poucos. Era difícil, claro, e podía que non se chegase a esta sentenza, por todo o que dicían aquí os compañeiros, podía ser outra cousa. Pero aquí a min, e creo que tamén aos meus compañeiros, trasladóusenos desde distintos niveis do Estado que nos estábamos a pasar co que publicábamos, non? Que estábamos a facer dano ao sistema ferroviario. Ben, parece que agora quen se pasou foi unha xuíza, que din que non, que foi o Estado o que fixo dano a varios centos de persoas. O foco xa é ben distinto, pase o que pase a partir de agora. É sabido que sodes, que somos xornalistas e non vemos de xudicatura, polo tanto, esta perspectiva pues, que estabas ofrecendo obviamente xornalística. Dende ese punto de vista, como valorades o xeito en que a xuíza argumenta a sentencia? Unha sentenza pues, moi ampla, que ten afirmacións contundentes, non? Como a que sinalaba Pablo hai un momento, ou outras como que o descarrilamento non se produciría, di textualmente, se o maquinista estivese atento, pero que tampouco se produciría se estivesen activos os sistemas para controlar a velocidade do tren. Por lo tanto, nese sentido, sí que hai, digamos, máis alá, digamos, da argumentación estritamente legal ou xurídica, hai afirmacións para todos os públicos, por así dicilo, que deixan clara a responsabilidade do Adif, non? Do control dos riscos, que se todo estivese como debía, simplemente non sucedería o accidente. Eu creo que a Suiza evita meterse en charcos técnicos nos que Adif quería que entrase. A sentenza evita en moitas ocasións citar expresamente en que documento concreto ou en que peritaxe concreta basea a súa valoración xurídica xuiza. E o que fai é extraer conclusións do global que di que escoitou e viu no xuizo e así evita que un recurso poida tombarlle tal argumento concreto porque haxa tal outro documento que di o contrario ou tal normativa que se matice. O que fai a xuiza é dar unha perspectiva de conxunto. E nela, esa afirmación de que o accidente non se produciría se estivesen activos os sistemas de seguridade é irrebatible. Niso, a xuiza, ninguén a pode tombar. Aida, si non sei como vesti. Sí, perdón.
Eu pensaba justamente, David, niso, que clave como... Bueno, teño que dicir que non lín en profundidade os centos de folios por cuestións persoais, pero, bueno, entre os análises que foron publicando os compañeiros e o que puiden ver da sentenza, é clave como a Suiza, o que di David, non se embarulla ou non se queda nos pois este artigo di tal, este documento di tal, o director de seguridade non era o que tiña competencia, senón que era outro, diluir responsabilidades, etc. Senón que parece que simplifica todo, vai ao comezo de todo o proceso, viuno claro, ela deixaba durante o proceso, bueno, deixábanos como pensando a todas as partes, non? Dixo isto porque dixo isto ou polo contrario, non? Efectivamente parece que o viu moi claro e a sentenza é moi clara, sin se la dentro da súa complexidade, por suposto, e contundente. Eu aquí discrepo de Aida. Eu creo que a xuíza durante o xuizo xogou o despiste. Había comentarios que facía que se podían facer pensar que ia sair esta sentenza e outros comentarios que pensabas que ia ser todo o contrario. Sí, a verdade é que non sabíamos por onde podía tirar os comentarios do xuizo, é verdade. Pero eu quería destacar a valentía da xuiza con respecto a decisión tomada en solitario, por decirlo de alguna maneira, ¿no? A Fiscalía abandonou as víctimas no último momento e deixou soa a Suiza con a responsabilidade de ver si condenaba ao Adif. Eu falo do Adif sempre, non falo de Cortavitarte, falo do Adif. Eso foi, para mí, uno de los asuntos claves desta sentencia, ¿no? Que a Suiza, ao marxen da actitud que eu penso que podemos calificar como un tanto cobarde do fiscal, do caso, cobarde hasta certo punto un tanto extraña, ¿no? Porque dixo que non podía acusar a ninguén porque non tiña claro a legislación comunitaria sobre análisis de riscos, ¿no? O sea, reconocer eso nunas conclusións dun xuicio me parece algo increíble, ¿no? O sea, a súa obriga como fiscal, eu penso que é meterse de cheo na normativa que se está a tratar e tratar de entendela e non acabar no xuizo dicindo non entendí nada e, por lo tanto, non podo condenar non podo acusar a persoa esta do accidente, non? Entón, para mí, a valentía da Suiza foi que, sin a muleta do fiscal, foi capaz de elaborar un relato moi simple, estou de acordo, porque realmente o accidente é moi simple. Hai que responder a unha pregunta. Quen é o garante da seguridade ferroviaria nas vías da rede ferroviaria española? O garante da seguridade ferroviaria non son os maquinistas, nun tempo onde está prácticamente todo xa automatizado e dentro de pouco veremos os trens probablemente circular sós polas vías, non? O garante da seguridade ferroviaria é o Adif. E como fallou na súa posición como garante da seguridade ferroviaria. Entón, para mí, ao marxen da complexidade técnica que pode tener o caso, eu penso que é responder a esta pregunta, simplemente. E creo que o fixo moi ben. Non sei se botastes algo en falta, algo que durante o proceso, durante as declaracións, durante a instrucción, incluso vos chamase especialmente a atención e non estivese na sentenza, ou a Suiza, como dicíades, pois non se meteu aí ou non o deixou a marxe, se cadra pois para chegar a este resultado final dunha maneira máis directa e menos complicada. Por dicir algo, quizáis a reparación moral, non? Ainda que creo que de facto o sentido da sentenza vai por aí. A plataforma de víctimas apelaba ao Estatuto da Víctima, que é un documento de 2015, e a dimensión moral do dano que sufriron. No propio xuízo, creo que todos os que o seguimos recordamos a intervención dun pai dun rapaz que faleceu no accidente, de Rogelio Bernardo.
que lle pedía a Suiza é unha sentenza exemplar e iba por aí polo tema do estatuto da víctima. Eu creo que non se explicita iso, pero que de facto hai. Eu botei en falta que na sentenza non aparece para nada, por exemplo, o papel da Axencia Ferroviaria Europea e do seu experto que compareceu no xuizo. Non aparecen citados en toda a sentenza, malia que creo que tiveron un papel relevante durante a instrucción previa do caso. E despois tamén boto en falta, aínda que o podo comprender, que na sentenza non se fixese ningún reproche á falta de colaboración do Estado, da DIF, de Renfe, do Ministerio, durante a investigación previa. Entendo que eses reproches correspondían aos xuíces instructores, que fixeron eses reproches en varias ocasións da instrucción, non? Pero tamén é verdade que se esta sentenza chega agora, 11 anos despois do accidente, en parte é polos obstáculos que puxo o Estado para chegar ata aquí. Por iso creo, sen ser xurista, que a sentenza sí que tiña que valorar todos esos obstáculos como unha atenuante de dilacións indebidas. Se isto tarda tanto en chegar, por todos eses obstáculos que se puxeron dende o Estado. Bueno, igual non estáis de acordo conmigo, pero eu penso que, por exemplo, o nome de Andrés Cortabitarte nesta historia é un papel secundario, non? Non é que o bote de menos na sentenza, porque a sentenza non pode facer nada, porque non, pero por moi pouco na instrucción non deu tempo a que se pudera imputar a DIF como organización, non? Porque os 80 homicidios que hubo imprudentes que hubo na curva de Angrois foron culpa dunha organización pública, da que solo se condena a un cabeza de turco, cando todos vimos no xuizo que todos foron cómplices das decisións clave que polo que finalmente foi condenado Cortabitarte. É dicir, eu boto de menos que o ADIF como organización fora condenada porque foi a organización como tal a que coas súas rutinas de traballo e o seu servilismo hacia o poder político a que desnudou de medidas de seguridade a curva de Angrois, non? Entón, para mí, sinceramente, eu non estou satisfeito con a condena de Cortabitarte porque eu penso que o ADIF globalmente debería ser condenado. Xa sei que era imposible porque a lei, por cuestión de meses, a lei de sociedades, de imputar as sociedades, non se pudo aplicar neste caso, pero eu penso que isto sería fundamental. Por qué? Porque agora todo, incluso os propios da DIF dicen, bueno, isto va a quedar aquí, el cortafuegos, ¿no? O cortafuegos é a persona condenada, pero como organización salimos un pouco airosos, ¿no? Eu penso que isto é claro de unha organización que comete 80 homicidios imprudentes. Estou de acordo, sen ir tan lonxe, non? Porque agora mesmo se podería, non? Imputar a organización, pero sen ir ata aí, incluso coas regras que rexían no momento que foi, ademais de Cortabitarte, podería haber máis responsables que fixeron malas cousas. Pero, bueno, a Suiza tamén fixo, os acusados eran os que eran e fixo o que pudo, claro. Outra cousa. Boto moito de menos que non houbera referencias ao aviso de perigo do xefe de maquinistas de Ourense. Por qué? Porque para mí é clave. Porque cando dicen que un perigo non estaba identificado por os mellores enxeneiros de ferrocarrís do mundo, hai un xefe de maquinistas que ve o perigo. E avisa a organización. Avisa a todas as organizacións as que a podía avisar. Eso é clave para desmontar a teoría de que o perigo non estaba identificado, porque alguén con unha formación menor que todos os enxeñeiros que diseñaron a liña veu o perigo claramente na curva de Angrois. Eu estou de acordo con Pablo en que probablemente a DIF tiña que ser condenado, non só o seu cargo. Eu creo que a DIF aínda non sabe ver
o bo que é para a DIF e para o sistema ferroviario español esta sentenza coa condena a un dos seus cargos. Porque o sistema xudicial chega onde chega, condenou a este cargo, vale. Podemos pensar todos que a condenar este cargo condena a DIF. Pero, no fondo, o condenar este cargo, o que está dicindo a sentenza, é que fallou unha persoa, fallou un cargo da DIF que non aplicou a normativa. Non é que fallase a normativa. Fallou un cargo da DIF. E isto, a DIF, creo que non está sabendo valorar o suficiente o bo que para a súa imaxe a condena do seu cargo. Porque se non chegan a condenar o seu cargo, se só é condenado o maquinista, a conclusión sería que o sistema ferroviario español permitía que houvese un accidente así. Grazas a que se condena o seu cargo, é un erro dunha persoa. Un erro de dúas persoas. Un erro do maquinista e un erro do cargo da DIF. Pero non é un fallo do sistema ferroviario español. En algún momento, eu supoño que a DIF dará as grazas por esta sentenza. Nestas reflexións que estades facendo están, de alguna maneira, emanando pois as tres vertentes, non, que do accidente. Unha vertente judicial, estritamente, unha vertente técnica e unha vertente pois máis política ou gobernamental, se se quere, non? En Praza tamén sempre tivemos moito interese en distinguir esas tres patas do asunto. En esta última pata, a pata política, a pata gobernamental, chaman a atención, ou se quedara non chaman tanto a atención, pero, bueno, son relevantes algúns silencios, non? Tamén os destacamos informativamente nestas semanas. Nesta época de hiperinflación declarativa, por así dicilo, pois ainda non sabemos, por exemplo, que opinan da sentenza de Angrois os sucesivos ministros de Fomento, que tiveron relación coa liña, co trazado, co Salvia, etc. Tampouco os principais líderes dos partidos estatais, non? Penso, por exemplo, no expresidente Feijóo ou en Pedro Sánchez ou en outros líderes. Non sei como valorades que neste momento no que opinamos ou no que opinan de case todo o instante, no que case todo é gravísimo e urxentísimo, pois neste caso semella que case nada se pode dicir. Eu penso que terían falado bastante máis se só o maquinista fora condenado. Se só o maquinista fora condenado, dirían, como dixemos sempre, o sistema ferroviario español é moi seguro. Pero, claro, como condenaron a DIF, en certa medida, o coste político da historia está bastante amortizado hasta certo punto. Isto habería moito que falar tamén, pero digamos que a presión mediática só existía probablemente aquí en Galicia. No resto do Estado, o único que facían os periodistas do resto do Estado era de picar flor, non? Cando me chega aquí un informe de Renfe sobre o maquinista, pois o publico. Pero non había un seguimento máis ou menos continuo da historia. En isto fago expresa referencia, por exemplo, a Ana Pastor, non? O seu famoso xa tuit o día da sentenza, que creo que decía aquí disfrutando ou algo así, non? Probablemente Ana Pastor sería das persoas que salerían a decir algo, non? Sobre que a súa xestión e a súa insistencia en que o único culpable era o maquinista, pois había tuvo ese reflexo na sentenza, non? Eu calificaría a actuación das autoridades como de vergoña. Pero cando digo de vergoña non digo que me dé a vergoña. Digo que son eles os que están avergoñados do seu propio papel, do silencio das administracións, de todas as cores, porque aquí, sobre todo o PP, pero tamén o PSOE, puxeron todo tipo de obstáculos. Eu insisto en lembrar unha das exclusivas que dimos en Praza.gal. A ministra de Fomento de Rajoy, Ana Pastor, e o seu ministro de Exteriores, García Margallo, chegaron a escribir ao presidente da Comisión Europea, Jean-Claude Juncker, para pedirlle que ocultase expresamente un informe crítico coa actuación do Estado no accidente de Angrois. E cando comezamos a pescudar sobre esas presións do goberno de Rajoy, a Comisión Europea, quen nos puxo obstáculos para acceder a esas presións e esas cartas foi o goberno de Pedro Sánchez. E con Feijóo na Xunta, unha das súas persoas de máxima confianza chegou a pedirme directamente que non seguise escribindo do tema. Así que esa pregunta de por que non falan agora? Pois porque teñen vergoña. Eu teño que facer un pouco, creo que mea culpa, non? Dos xornalistas que non sei que facemos, que non estamos todos os días preguntando, bueno, todos os días non, pero polo menos o primeiro día preguntando a quen foron responsables nos seus cargos por este tema.
Eu creo que hai un silencio obsceno bueno, parte culpa da profesión, pero tamén por parte deles. Boa parte do voso traballo xornalístico nestes anos, ademais de consistir en justamente no que comentaba Pablo agora, non? En que isto non caese no esquecemento, en que isto non fose pois unha anécdota dun día, en que isto continuase e tivese un seguimento, boa parte do voso traballo, dicía, foi explicar ao público que este é un proceso moi longo, moi complexo, un deses temas que non dan clics, que non dan moitas lecturas, pero que é moi importante, non? E que ia facer moi falta moitos anos, non? Para chegar a unha conclusión. Agora hai unha sentenza, pero non hai unha conclusión. Isto non rematou, ni moito menos. Cabe preguntarse que lle expliquemos a xente, non? E agora que? Porque quedan cousas. Van pasar aínda moitas cousas e aínda falta para que poidamos dicir esta é a verdade xudicial sobre Angrois e xa non hai máis pasos, non? Xa non hai máis voltas, xa non hai outra instancia superior. Eu creo que permanecerá unha cousa que está moi ben que a partir de este momento, e xa antes da sentenza, hai que mirar con lupa como se fan as cousas. Entón, eso sí que é unha cousa que está aí. E logo, no caso concreto de Angrois, pois, a ver que ocorre cos recursos e demais. Sí, quedan os recursos, pero eu penso que, bueno, o tema está bastante ben atado, O sea, eu penso que os recursos o que é a base da sentenza va a ser moi difícil de mover, vai pasar tempo hasta que cheguemos ao último escalón xurídico do asunto, pero eu penso que os cimentos da verdade xudicial, como decías tú, Lombao, xa están postos, non? E va a ser moi difícil remover esos cimientos, porque eu penso que a sentenza está moi ben estruturada, está moi ben sustentada. Entón, o que tamén quería decir, que antes se me olvidou un pouco, se me esqueciu, é que non só a esfera política é responsable do que pasou aquí. Aquí hai unha élite de técnicos, de enxeñeiros, que trataron tanto aos xuíces como aos abogados, como no suizo, como se fueran verdaderos analfabetos, con unha posición de superioridade na instrucción, no propio xuicio, no propio... Bueno, só había que lembrar o presidente do Adif cando foi o accidente, ¿no? O desgraciado Gonzalo Ferre, ¿no? Que era un personaxe de triste lembranza, ¿no? Esta clase de enxeneiros que teñen o peor do funcionariado, ¿no? Que é o servilismo hacia o poder político, ¿no? Non queres poner os cambiadores de ancho? Pois non pasa nada, non ponemos os cambiadores de ancho. Mudamos o proxecto, non facemos os análisis de riscos e aquí non pasa nada. Que o Salvia chegan tarde? Non pasa nada. Desconectamos o RTMS e así non tenes que dar respostas políticas. É máis grave a actitud dos funcionarios, dos técnicos, dos enxeneiros do Adif que os da esfera política, porque son os que teñen que actuar de dique de contención ante os desexos da política que non están fundamentados na técnica, sino só no beneficio inmediato, non? Entón, eu penso que esta condena é tamén para toda esa clase de empregados públicos que non exercen a súa función de dique de contención frente ao poder político. David, agora que? Agora que imos seguir contando de Angrois, que é o que queda por que temos que transmitir a mensaxe de que isto non rematou aínda? Non, bueno, pues a parte máis técnica é porque agora queda o recurso ante a Audiencia Provincial da Coruña. Probablemente despois decido que decida a Audiencia, hai tantas partes no caso que volverá a haber outro recurso máis ante a última instancia xudicial, que é o Tribunal Supremo. Aí remata a vía xudicial. A vía xudicial en España remata no Tribunal Supremo, pero non descartemos que despois poida haber recurso de algún tipo ao Tribunal Constitucional porque alguén considere vulnerado algún dereito constitucional. O que quero dicir é que aínda quedan anos. Levamos 11 anos de caso de Angrois e eu vexolle recorrido para facilmente 5 ou 6 anos máis de caso de Angrois. Dicía Pablo que el considera que é difícil, non? Que mude moito a verdade xudicial nas instancias superiores. Non sei ti, David ou Aida, se considerades que
que, como por exemplo dicía Jesús Domínguez, o presidente da principal plataforma de vítimas, que existe un risco a que, de alguna maneira, sobre todo chegar ao Supremo, pois o Adif, a razón de Estado, prime máis do que puido primar o mellor no xulgado en Santiago. Sí, por suposto que seguintes instancias, na Audiencia Provincial ou no Supremo, que dicía agora, poden mudar a sentenza. Pero por unha banda, por o que me din os que saben, non? Os abogados, os xuristas, nós insistimos, somos xornalistas, nos contamos e facemos unhas interpretacións xornalísticas, non? Pero o que nos din abogados e xuristas é que sí, pode mudar a valoración xurídica do ocorrido. Como dicía Pablo, a sentenza está moi ben fundamentada. Non é tan fácil mudar os feitos probados. E os feitos probados que hai na sentenza son moitos e moi vergoñentos. Aínda que se corrixa algún feito probado da sentenza, e iso leve a mudar a valoración xurídica que ese feito probado corrixido implique do papel no caso dos condenados, aínda así quedarían moitísimos feitos probados máis que o que revelan é que os procedementos de seguridade de Adif deixaban moitísimo que desexar. Entón, aínda que haxa unha corrección da sentenza e alguén poda quedar absolto, a cantidade de feitos probados vergoñentos é tal que pouco se vai mudar do relato de Angrois, do que pasou en Angrois. Eu tampouco creo. Perdón, Pablo. O que va a facer a Fiscalía, Eso, porque a Fiscalía, hai 2 semanas eu preguntei se van a recurrir a sentenza e me dixeron que aún estaban valorando. Deben ser unhas discusións, sí, moi profundas, claro, porque é unha decisión moi complexa, porque se recurren, a miña opinión é que van a actuar na defensa do Adif. Exactamente. Van a deixar de ser os garantes do sistema legal español para convertirse nos abogados pasarían de non acusar, non? De non acusar a defender. Defensa do Adif. Entón, que se o pensen moito. Sería colmo do sangrante. Sí. Aí a credibilidade da Fiscalía podería quedar moi en entredito. Sí, eu tamén estou moi intrigado con que vai ocorrer co novo vello fiscal, porque quen está agora frente do caso foi Antonio Roma, quen estivo na instrucción. E logo tamén penso que ten pouco que cambiar a sentenza cando a Suíza, por outra parte, a parte da sinxeleza do que como considera que ocorreu todo, non? Tamén é que lle dá os argumentos á audiencia que pediu no seu momento, non? Entón, a audiencia agora sería raro que dixera, pois non. Pero bueno, eso. Está por ver o de fiscal, sobre todo, tendo en conta o que pasou, como o que foi fiscal durante o xuízo cambiou de postura no último momento, retira a acusación, agora foi nomeado por o fiscal xeral para o Supremo, non? Creo que. Sí. E a ver que fai o novo vello fiscal. Pois con esta pregunta, que non é cuestión menor en absoluto, finalizamos. Seguiremos contando en Praza.gal, seguirán contando tamén nos seus medios Aida Rosell e Pablo González, os que de novo lles agradecemos moitísimo que fixesen pois este exercicio que non é tan común de entrar uns na casa dos outros e estar un anaquiño falando dun tema que nos interesa moito e que non sempre destes que dan moitos clics e moitas visitas, e tamén, por suposto, David Reinero, compañeiro de Praza.gal. Non nos despedimos e antes de dicirle a que nos está escoitando que é posible que escoitásedes algunhas cousas de fondo. Algúns dos que estamos falando temos bebés na casa, entón, pois, isto pasou na BBC e foi moi comentado, moi aplaudido. Pois en Praza.gal, no Fálase, tamén sucede. Moitas grazas a compañeiros e moitas grazas a os que nos estás escoitando. Grazas. Grazas a vos, perdón polo ruído. Chao.